Saúdos, que tal? Benvidos ao pabellón municipal de Gatañal. Benvidos a Supercopa Femenina. Benvidos a este partido entre Atlético Guardés Conserva Sorbe Rubén Sabalomán Porriño. Un partido por todo alto, esta final de la Supercopa Femenina. Un partido de dos equipos que competirán esta temporada en División de Honor Femenina. Un partido con moitísimos nomes propios. Teño para comentar este partido aquí o meu carón de novo a Irene Vilanova. Que tal, Irene? Hola, buenas tardes. E tamén a meu carón a inestimable colaboración de Santi Garrido. Que tal, Santi? Que tal, Pablo? Que tal, Irene? Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, pues primeros comentarios, neste análisis previo do partido. Irene, que nos podes comentar destes dous equipos? Bueno, pois hoxe temos dous equipos na pista disputando a finalísima, dous equipos que están xa na semana de competición. Xa co pistoletazo de saída, Porriño vai recibir o Zuazo de Baracaldo na súa casa, mentres o Guardés viaxa a Valladolid para xogar co Caja Sur de Valladolid. Esperamos un equipo con unha posta a punto xa perfecta, cos engranaxes xa dispostos para ofrecer o mellor táctica e tácticamente. Espero un partido con moita calidad de xogo. Bueno, pues tenemos un partido interesante para ver esas incorporacións, para ver esa posta a punto dos equipos que están a piques de comezar a temporada. Santi, ¿qué vamos a esperar de este partido? ¿Qué esperas? ¿Será un partido competido? ¿Ves algún favorito? Sí, un partido moi competido, xa sabemos de antemán, non? Quizáis apuntar un poquinho a colación do que dixo Irene, que é un partido no que, naturalmente, no momento da tempada, nin sequera habendo empezado a mesma, pode haber moitísimas dúbidas, moitísimas imprecisións, non é froito do nivel de competitividade que hai nese partido e ademais no momento da temporada como apunto. Quizáis un favorito, xa sabes que non son eu moi partidario de dar ningún tipo de favorito, non xa para manter un poquinho de tradición do ano pasado, pero quizáis vexo un pasito por diante o Atlético Guardés e quizáis a balanza vais a decantar o meu suizo de antemán polo Guardés. Bueno, aí temos en calquer caso estas alturas de temporada unha incógnita. Os favoritismos dependen moito tamén da preparación previa, da carga de traballo, que, como dicía Irene, non espero que sexa óptima neste momento, xa que é inminente o comezo da competición. Pero a verdade é que, independentemente dese favoritismo do Guardés, a verdade é que o Porriño é un equipo que ten boa pinta, ten moi boa pinta esta temporada. E veremos se esa incorporación, ese xogo pode sacar de fruto e competir un poquinho máis alto, e competir de tú a tú, cara a cara a este Guardés que leva varias temporadas a un nivel altísimo. Tamén por comentar, non, a noticia de José Ignacio Prades, nomeado seleccionador absoluto femenino despois dunha trayectoria como segundo. Saltaba esa noticia, lo cual alegrámonos tamén de que un adestrador que está aquí en Galicia traballando moi ben no Atlético Guardés, que poida liderar as guerreiras nos retos que están por vir, que son moitos e moi interesantes. Por comentar tamén, para arbitrar este partido, para impartir xustiza, temos a Lucas Crespo e a Pablo Torreiro, os árbitros que estarán impartindo xustiza. Bueno, veremos tamén a súa labor e analizaremos que tal se desempeñan nesa labor. Algún dos dous destacaría algún nome propio hoxe para o partido? Pois eu penso que o Porriño este ano ten unha plantilla máis que interesante. Incorporou nos extremos a Tais e a Maider, a dirección de xogo de Carolina Bono, no lateral a Mica, e para min a fichase a Aridian, a pivote do Rocasa, unha xogadora para min con unha calidad e con un equilibrio ataque-defensa moi alto. Por parte do Guardés, as incorporacións de
tamén Escosta de Buena Núñez, coido non sei se ten alguna incorporación máis, esquezo de alguna. Ángela Nieto, bueno, veremos, hai moitas incógnitas, non, a estas alturas da tempada. O que sí, que estamos a vivir un ambiente ensordecedor aquí en Nova Tañal, coa sempre efusiva afición do Guardés, que están aquí desde fai bastante tempo xa facendo ruido e animando a festa dun pabellón de Gatañal que pouco a pouco comeza a recuperar ese ambiente co que nos ten acostumados. E bueno, veremos este espectacular partido. Tenemos que recordar tamén que temos ás 7 da tarde a final da Supercopa masculina tamén entre o Colegio Los Sauces Cisne e o Frigoríficos do Morrazo, que tamén espera ser un partido espectacular con un ambiente inigualable aquí en Cangas. Veremos. En cualquier caso, bueno, estará Santi Garrido aí nese partido, formando parte dese equipo do Cisne. Veremos que tal se desenvolve a tarde. Polo de agora, partido espectacular que temos por diante, os equipos que están xa a facer os últimos exercicios de quecemento, o Porriño que xa se retira, e tamén nomear tamén a Isma Martínez, non, como adestrador do Porriño, que, bueno, non me nomeamos, non, debido eclipsado por esa nova do seleccionador absoluto femenino, pero tamén un adestrador con unha trayectoria moi ampla. Xa o tivemos aquí ao longo do fin de semana dirixindo o equipo de División de Prata. Teñe por diante hoxe un reto especial, non? Intentar gañarle a partida a este Atlético Mecalia Guardés, que é un equipo tamén aguerrido e que pon as cousas moi difíciles. Veremos que se le va o gato a auga. Preparadas xa os equipos preparándose para esa presentación a que deixaremos paso ao speaker do pabellón, pero mentras tanto recordar tamén un recordo, unha homenaxe a Fran Teixeira. Faremos logo un minuto de silencio, ese recordo, ese homenaxe a unha figura do balonmán galego que nos últimos anos tivo unha presenza moi importante e que deixa un legado importante tamén no balonmán galego. É un recordo para todo o mundo, o dicen estos días, non? A figura de Fran que trascende incluso a súa vida, sei que será recordado durante moito tempo, que terá unha presencia no balonmán galego durante moitos anos, xa que coido que a historia do balonmán galego recente non se entende sen a figura de Fran Teixeira. Están os equipos preparados para esa presentación. Non sei se o ambiente se percibe desde a retransmisión. Convidamos aos espectadores a participar no chat, a comentar o que lles chega a través desta sinal deste cale da Federación Galega. Por suposto que se suscriban, que den un me gusta porque o partido o merece, que sean fiéis porque moito balonmán o que estamos a retransmitir esta fin de semana. E que non esperen que no seguinte partido non íamos ter este idéntico ambiente, porque ven a Marea Azul perfectamente predisposta para facer tamén ruido e levar o seu equipo no Gatañal na súa casa para gañar esta Copa Galicia. Constame que aquí en Cangas hai moitas gañas de balonmán, hai moitas gañas de vivir ese ambiente que nestes últimos tempos foi complicado. Recordo esas colas infinitas para conseguir entradas para os partidos de Asobal. Pouco a pouco espero que podamos recuperar ese ambiente ensordecedor que se vive aquí habitualmente no pabellón do Gatañal, onde se vive o balonmán dun xeito especial. Veremos todo listo aquí en Cangas, as xogadoras xa preparadas para esa saída, apenas un intre para que comece todo. Veremos tamén que xogadoras se destacan neste partido. Deixo a voz a speaker do pabellón. Recibimos como se merece o primeiro equipo finalista, Mecalia Atlético Guardés.
recibimos agora o segundo equipo finalista. Conserva Sorbe Rubensa, balonmano Porriño. Moi boas tardes a todas e todos e benvidos ao Gatañal para disfrutar desta gran final da Supercopa Feminina entre Mecalia Atlético Guardés e Conserva Sorbe Rubensa Porriño. Por parte do Mecalia Atlético do Guardés xoga co número 5 Sandra Santiago, co 7 Nazaret Calzado, co número 10 Lorena Pérez, co 11 Tamires Costa, co número 12 Ángela Nieto, co 13 Estefanía Descalzo, co número 14 Débora Núñez, co 16 Miriam Sempere, co 19 Patricia Lima, co 23 Paula Arcos, co 26 Carla Gómez, co número 27 María Sancha, co 29 Gabriela Pessoa, co 44 Marisol Carratú, co 88 Daniela Moreno, co 91 Aroa Fernández, co 93 Yaiza Alonso e co 94 Marián Mera. Seu adestrador José Ignacio Prades. Por parte do Conserva Sorbe Rubensa Porriño xoga co número 4 Carolina Bono, co 5 Mica Casasola, co 7 Alicia Campo, co número 9 Marta da Silva, co 10 Erika Correia, co número 12 Ayelén Rosales, co 14 Aitana Santomé, co número 15 Arima López, co 16 Estela Carrera, co número 19 Antías Piñeira, co 20 Maider Barros, co 21 Saraisa Martín, co número 22 Aridien Rodríguez, co 24 Sandra Fernández, co 26 Tais Fermo e co 28 a súas costas Carme Castro. Seu adestrador Isma Martínez. A parella arbitral deste encontro será formada por Lucas Crespo e Pablo Torreiro. Árbitros de mesa, Alba Silva e Daniela Carranza. Espectacular ambiente aquí no pabellón de Gatañal con ese himno galego que con esa irmandade de ambos los dous equipos.
sobre todo afección do guardeses a esa xente da Sangriña que está a ambientar este partido, a poñer ruido, a poner ese reto a nosas gorxas tamén para escoitarnos. E bueno, a piques estamos de comezar. Por supuesto, guardaremos ese minuto de silencio cando os xogadores estén colocadas sobre o campo. En cualquier caso, últimas instruccións dos adestradores. Pues Ignacio Prades dando instrucción ao seu xogador, vemos en pantalla. E tamén Isma Martínez con as súas xogadoras dando as últimas instruccións. Vemos aí coa pizarra intentando organizar ao seu equipo esas últimas instruccións que calen de que poidan darlle un comezo favorable neste partido. Esperemos os dous equipos nos ofrezan un espectáculo tremendo, ese grito que fai o Porriño que veremos aí, que comecen o partido da mellor maneira posible. Unha proba de fogo justo antes de comezar a temporada, de que estou seguro que ambos os dous equipos a teñen ben marcada no calendario para competila e para poñer a proba tamén as forzas e como chegan a este momento da pretemporada. Tenemos, asistimos a ese enfrontamento e as xogadoras do Guardés que se saúdan, se desexan sorte, se dan un último pulo. Veremos o sete que saca cada un dos equipos. O espectáculo que nos poden dar aquí no pabillón de O Gatañal. Veremos, bueno, queres comentar algo sobre os colexiados, Santi? Sobre esta parella Lucas Crespo e Pablo Torreiro. Lucas Crespo xa estivo no partido de onte a arbitrar o encontro, se mal non me lembro, que disputou, se mal non me lembro foi quizáis o Cisne contra o Novas. Xa estivo Lucas e agora incorporouse a figura de Pablo Barreiro, que xa unha parella xa bastante consolidada. Neste caso, xa dicimos, son árbitros nacionais e son árbitros máis que perfectamente capacitados para impartir xustiza no partido de hoxe. Bueno, veremos o desempeño destos colexiados, para os que tamén recordamos que están en pretemporada. Deixamos a voz a speaker. Aí temos esa sentida homenaxe para a figura de Fran Teixeira, que nos deixou esta semana, que mandamos un recorde, unha aperta para a súa familia, amigos, simpatizantes e sobre todo o Balón Chapela. Perdeu unha figura importante na súa historia. E o balón que xa se move aquí no pabillón do Gatañal, a capital do Morrazo do Balomán, xogando en ataque o Atlético Guardés, andando Antías Piñeira, perdón, Antías Piñeira, non? Andando contra o Atlético Guardés, movendo esa bola. Vemos a Pessoa ocupando o lateral dereito, ese cruce agora con pivote Lima, xogando o Guardés con esa permuta, xogando cara a zona esquerda, un contra un agora, buscando unha activa defensa do Guardés. Primeros movimentos ofensivos, primera recuperación de Aitana Santomea, que recuperaba esa bola. Y ahora sí que Antías Piñeira, que comanda su equipo de esa transición, buscando portería rival, buscando aí Antía con esa finta ao lado de Bilgi, consigue o primeiro éxito do partido. Antía que consigue ese 7 metros, e que será Casasola, Mica Casasola, encargada de executalo. Aí temos ese lanzamento que supera a Miriam Sempere na portería do Atlético Guardés, jugando ahora con este 0-1. Atlético Guardés xogando, intentando contrarrestar ese primeiro gol.
nunha acción rápida, non, Irene, unha acción rápida que non lle costou moito ao Porriño alcanzar o primer gol. Sí, unha acción rápida entrando entre os defensores centrales. Penso que é unha das claves deste partido, ser capaces de romper a muralla que neste caso Guardés ten con Arima e con Aridian, e traballar a partir de aí continuidade hacia zonas exteriores. Espero un partido bastante rápido, con bastante velocidade de balón. Espero un partido con defensas moi férreas. Aitana que está moi profunda nesas accións de transición, pero sí que así ese segundo 7 metros. Víamos tamén ese lanzamento cruzado de Pessoa que superaba o porteiro do Porriño. Ese lanzamento segundo gol para Mika Casasola, 7 metros, bueno, 2 de 2 para Mika nese lanzamento. Moi boa saída do Porriño, non? Traballo defensivo nesa primeira acción, buscaban ese cruce central, pivote máis se permuta por zona central, e moi bo traballo do bloque central con esa mobilidade horizontal, e sobre todo que apuntaba Irene agora, ese traballo de saque rápidos de centro e transición rápidas que están a encontrar en trayectoria 2-3 polo lateral dereito. Moito éxito ao Porriño. Construe agora Atlético Novas, xogando Pessoa que ocupa o centro, non ten un apoio, boa disuasión na zona dereita de Aitana Santomé, impide esa circulación. Agora é Pessoa que xoga para a zona esquerda, continuidade, agora imprecisións por parte do Atlético Guardés que non atopa un oco contra a defensa do Porriño, e agora que o atopa e ese empurrón que non pode acabar de outra forma que con esa exclusión, ese 7 metros. As defensas parece que non queren conceder nada, veremos se este gol se confirma. Os 3 primeiros goles de... Bueno, 3 dos 4 primeiros goles de 7 metros. Vemos que el cambio na portería do Porriño. Estela Carrera encargada de intentar deter ese lanzamento. Daniela Moreno encargada de executar o de elevar esa responsabilidad de Armando esa mano izquierda, cargando o lanzamento. Aguanta moi ben, latigazo tremendo a zona superior dereita da portería, que ponga 2-2 en un partido que promete. Sí, son 4 goles, 3 minutos. Xa estamos a ver que as transicións rápidas van a ser quizáis o modelo ofensivo claro por parte de ambos os dous equipos. En o traballo defensivo agora está a sufrir, se ven, é certo que todavía non é sintomático polo momento do partido no que estamos o Porriño por trayectoria 1-2, sempre que ven precedido de trayectorias longas dos laterais. Bueno, construe agora o Porriño con eses cruces característicos de Carme Castro que xoga na zona dereita. Cruce con pivote, ocupa a Casasola, Mika Casasola, zona central. Ese cruce con Antía. Moitos cruces, moitos cambios, moitos pases no Porriño, pero infructuoso ataque. Esa construcción pouco productiva do equipo porriñés, e agora que intenta Leo Guardés, erro aí no pase para o pivote. Vemos este contraataque de Sandra Fernández chegando ata a área rival e consigue superar a porteira do Guardés en un lanzamento, a verdade que é inapelable, que cando se executa así un contraataque aguantando con esa forza moi complicado ten a porteira. Ofensiva a Prades de Patricia Andrea da Silva, que buscaba, insisto, esa conexión coa pivote, que xa cambiou e retirouse o banquillo, entrou no seu lugar Estefanía Descalzo. Está xogando agora Atlético Guardés, ese lanzamento tremendo, poderoso por parte de Sandra Santiago, pero resposta tamén de Ayelén Rosalet, consigue deter ese lanzamento. E agora que Valeira a portería para incorporación de Antía Espiñeira, mantén a igualdade numérica en ataque. Veremos como xestiona este ataque de novo con esa típica acción de cruces con extremos, de cruces constantes, buscando que corran os segundos e construir a partir de aí unha acción ofensiva. Antía Espiñeira que xoga para Aitana na dereita, que supera moi ben con ese 1 contra 1. Agora os árbitros non consideran que hubiera falta. Moreno que recibe, yo porque esa acción é perigosa. Antía Espiñeira que chocaba. Unha acción de 2 minutos, coido que non ofrece dúbidas, non esa non ofrece dúbidas, boa chegada de Antía, pero a desequilibra claramente. Esa acción de contraataque con unha xogadora en velocidade, a verdade é que están moi castigadas polos colexiados, o reglamento é claro, responsabilidade da defensora. A verdade é que coido que Antía intentou colocarse diante, pero non chegou a conseguilo de todo, e derribou unha acción perigosa. Unha nova exclusión para o Porriño.
Xogando superioridade numérica para Guardés. Pessoa que penetra na zona dereita. Inapelable ese lanzamento por riba da testa de Ayelen Rosalez, que non de telo e nova inferioridade numérica do Porriño. O terceiro ataque do Guardés en superioridade numérica e o primeiro no que a cada éxito neste caso, insisto, están a buscar moitísimas as trayectorias longas para acabar pola zona do lateral dereito na súa rúa, na calle 1-2. Están a encontrar moito éxito e quizáis ten o Porriño que adecuar un poquinho de defensa. Bueno, veremos como foi o Porriño para xestionar esta inferioridade. Agora non é quen de facer esa construcción larga, xogando con os extremos, e Aitana, que está sendo un auténtico coitelo nesa zona. Esos uns contra uns está a costarlle moito ao Guardés de Tela. A xovencísima lateral do Porriño. Sí, xogadora con moita proyección, moi forte un contra un. E tras o arrastre de Aridian dende o pivote, ela busca a situación de defensora libre e vai para dentro. Que boa acción agora de Aitana, que esta vez supera máis limpamente, chega a lanzar e superar a porteira. Unha acción de mérito de Aitana, que está a ser un auténticos factores clave no ataque do Porriño. Intervención agora de Ayelen Rosalez na portería do Porriño. Meritoria parada tamén, que impide que o Guardés lle saque rédito a esta superioridade. Esa última acción ofensiva, apuntabas, Pablo, ben precisa tamén dun corte en sentido inverso de Aridian, que propicia ese deslizamento do traballo do 2 defensivo e a súa vez esa penetración por calle 1 e 2. Tamén Lida. Xoga agora Carolina Bono no centro con ese número 4. Saindo Mica Casasola, chegando centro, intentando xogar. Ese lanzamento cruzado, recibía empurrón. Exclusión despois dese empurrón no aire, tamén meridiana, diría, a decisión dos colexiados. Empurrón do aire tamén está moi castigado porque pode mancarse a xogadora. E agora o Porriño que consigue esta igualdade numérica. Xoga de novo o equipo porriñés agora coas forzas igualadas, xogando con un máis en ataque, validando a portería. Non, xa recuperou o Porriño a sétima xogadora. Metemos aí o Porriño xogando esta superioridade. A bola que non chega a extremo esquerdo. Imprecisión de novo do equipo de Isma Martínez. Moi pronto perdeu a bola o Porriño. Sí, apertura clara para xogar en superioridade, con pivote 2-3 do lado contrario, que non chega. O equipo do Guardés que opta por xogar con 2 primeiras liñas, unha pivote. Esta inferioridade, ese balón que está a piques de escaparse polo fondo da pista. Que se mantenga a posesión o Guardés. Pessoa xogando para a súa compañeira. Esa acción, estamos a ver accións moi violentas, non? En este principio, en este comezo do partido. Máis que violentas, pois quizá non ven asustadas. Sí, bueno, quizáis semella que momento de pretemporada, pero sí, que estes equipos están a piques de comezar a temporada, estos axustes. Sí. Pero bueno, eu falaría máis do respeto que se teñen os equipos e as gañas que teñen as xogadoras de levarse esta victoria, non? Sí, quizás sí. Vemos que me plantexan agora Limas dirixindo o seu equipo. Esta igualdade numérica en pista, pero superioridade en zona de ataque. Lima que buscaba, pero a resposta tamén de porteira. Ese lanzamento de portería. Errou ese lanzamento, non foi quen de concretarlo, de meterlo na portería. Porriño ten que asustar a defensa en zona de segundos, ten que asustar sobre todo despois do traballo da zona central, sobre todo no lado esquerdo. Bueno, xoga de novo o Atlético Guardés. Lima no centro, xogando agora para a zona dereita, esa permuta para que Pessoa ocupe a zona central, busca lado débil, acción de pasos, sacará o Porriño, este contraataque, pide un apoyo. Agora que deixan os árbitros esa continuidade, un partido que comezou trabado, con esas accións antirreglamentarias. Os árbitros tamén queren aplicarlle un pouco de continuidade. Veremos como se desenrola o partido. O que está claro que polo pronto levamos, penso que entre ambos os dous equipos 8 situacións de superioridade ofensiva numérica, e que solamente en 3 desas 8 accións han conseguido éxito, ou polo menos un lanzamento claro. No resto de ocasións foron perdas de balón ou lanzamentos en absoluto cómodos. Erro agora ese lanzamento desde centro de campo, e anotamos un gol para Paula Arcos a distancia. Moitos erros neste comezo, no que se están a impoñer tamén as defensas sobre os ataques.
Tamén os goles se chegan sobre todo en accións a portería baleira de 7 metros. Accións, pero en ataque e posición estamos vendo poucas accións definitivas. De feito, nos últimos 5 minutos prácticamente non hai goles. Empezamos ben con un 2-2 e a partir de aí moitas imprecisións. Cando Porriño na zona dereita, outra perda de balón e outra máis, encadenan os dous equipos perdas de balón, a bola que sigue en posesión agora do Porriño. E veremos se axustan, non? Porque están a sufrir os dous equipos en ataque, están a topar dificultades. Agora é Mika Casasola que ocupa centro, cintado débil, Antía que se desmarca, Antía que volve a pista despois da súa exclusión. E agora un novo erro, nova imprecisión, buscaba un pase longo, o atopa, pero non é quen de collelo. Moitos nervos, 40-20, non, neste partido. Sí, o partido un pouco tolo, erros tanto a nivel de ataque posicional como de orden no contraataque. A que non se pone nerviosa Tais Fermo. De menudo trallazo meteu, bro. Ángulo largo. Non lle tembrou o pulso a xogador do Porriño. Están a sufrir ambos os dous equipos no plano ofensivo posicional, non? Quizáis o Porriño está a sufrir un poquinho máis a rides da defensa 5-1 protagonizada por Paula Arcos, non? Están a transformar a un 2-4 con desdoblamiento polo xeral de lateral dereito, falseada para despois sair, pero non está a cadar éxito pola conta nesas transicións fruto das recuperacións de balón ou das perdas non forzadas do Guardés. Sí que están a cadar bastante éxito. Era Paula Arcos a que o intentaba, chocaba con Arima e con Tais, non era quen de progresar, bueno, como a sempre, non? As defensas pedindo falta en ataque, e o xogador en ataque pedindo 7 metros. O habitual do balonmán. Esa acción agora moi ben, no que penetra Pablo Torreiro con bo criterio, non? Esperando a consecución da acción. E posteriormente vendo que a bola non entraba, pitando ese 7 metros favorable ao Atlético Guardés. Apuntaba Irene antes e ten toda razón que o Porriño está a sufrir moitísimo pola zona defensiva dos douses, non? Están a encontrar situacións claras, xa non solamente ventaxes xeradas do lado contrario, senón incluso de uns para uns con saída ao forte, ten que axustar moitísimo liñas aí atrás. De feito, esta acción, ahora mismo Arima intentar cerrar a situación da súa zona esquerda da defensa, un cambio de sentido do balón e fan dano no seguinte 2. Daniela Moreno asumindo esa responsabilidade de ese 7 metros. Conseguía anotar que polo de agora infalible a xogadora do Guardés. Xogando Mika Casasola en zona esquerda con Tais, apoyase en Antía Espiñeira. Al lado contrario, Aitana de novo xogando con Antía, con Mika que xoga no centro. Ahora Aitana buscando de novo, Aitana que buscaba pivote, unha acción de amigos, non de poucos amigos, diría. Esa acción que mandou a guerra a súa compañeira. E agora era a xogadora, era Mika Casasola que intentaba progresar, non conseguía. Sigue o balón en posesión do Porriño. Ese 2 contra 2 de Antía Espiñeira xogando cara a zona esquerda. A bola que volve, agora Antía que leva un golpe na faciana. Non hai outra lectura que facer que os 2 minutos para o xogador do Guardés. Penso que esta é a segunda exclusión no haber de Paula Arcos, que estaba a desenvolver tarefas defensivas nese traballo de avanzado e que estaba a surcir moitísimos rédito para o seu equipo, porque non estaban a ser capaces de canalizar o balón de lado a lado. Sempre son accións de un para un na zona dos dos defensivos, para continuar non está a chegar moi ben, están a obligarlle a saltar intervalo con este traballo defensivo da 5-1, veremos como plantexa agora o Guardés. Bueno, pues teño que decir que os adestradores habitualmente en pretemporada botamos de menos poder traballar situacións de desigualdade e os están tendo de sobra, Sí, a verdade é que sí. Mika Casasola que intentaba en zona esquerda. Agora movendo o balón o Porriño con dificultades para sacarlle partido a esta superioridade. Moi ben vista elida esa situación por parte de Antía Espiñeira, pero non concreta Tais Fermo ese lanzamento. Impacta no Longueiro, volve as mans das xogadoras do Guardés. Xogando agora con calma e con algún cambio. María Sánchez ocupando o centro da pista, eso a dereita de Sandra Santiago no lateral esquerdo. A primeira liña do Guardés, que competirá este ano en División de Honor, intentando acadar cotas altas. Xogando agora en inferioridade. Ese lanzamento agora, esa acción invalidada por pasos. A seguir atacando Guardés agora. Igualdade numérica en zona de ataque. Recordamos que va liderando a portería. E agora intenta
con esa penetración. Intentaba María Sánchez, conseguía ese 7 metros, un máis para a conta, non sei cantos 7 metros levamos xa, pero a verdade é que levamos moitos e aí vai en favor do Guardés o terceiro, se mal non me lembro, do Porriño tamén, sendo 7 metros. Aí temos ese gol de Sandra Santiago, se non me equivoco, a xogadora que executaba ese 7 metros. Que curioso tamén que cambiaran de lanzadora, non? Tendo en conta que Daniela Moreno estaba acertando nos lanzamentos, pero creo que está máis que estudiado aí esa penetración de Aitana. Moi boa acción de Antía Espiñeira. Sí, Irene. O Porriño ten que asustar un pouco a zona central defensiva. A subida agora excesiva da Aitana, quizáis Fai Caridian teña que desplazarse moito con pivote e deixen un pouco a Arima un pouco desprotexida en esta zona, ganando a superioridade. Bueno, veremos se axusta o Porriño esas situacións. María Sánchez no centro xogando con Pessoa na dereita. O Guardés que xa recuperou todas as súas xogadoras. Pessoa buscando centro, pase directo para extremo esquerdo. Aí temos ese lanzamento de calidade. E aí temos esa definición de Lorena Pérez. Calidade desde o extremo esquerdo da Guarda. Tenemos tamén cambios no equipo porriñés. Ocupando zona dereita Erika Correa. E os extremo dereito Maider Barros. A pivote para recibir, transformación de ese desmarque hacia balón. Estaba moi desmarcada Antía Espiñeira, pero non había pouca opción de pase. Ese lanzamento, esa acción na que guerreou Erika Correia, que mancouse a execución do lanzamento. Como PNU esa acción, a verdade, me parece que está a ter sinais de dor, e confiamos en que se quede niso, non? Nesa acción na que Erika supera con saída ao débil e con moitísima explosividade na acción de lanzamento, e un empurrón, xustamente ímolo ver agora na repetición, se cadra ese empurrón da dorsal número 27 de María Sánchez, ese empurrón lateral que distorsiona moitísimo, non, a trayectoria normal e o tronco, e sobre todo a caída da xogadora número 10 de Erika Isabel, e que, en fin, esperemos que non se echa nada, ainda que amosa bastante dolor polo que vemos na pantalla. Bueno, desexamos que se recupere o antes posible. A verdade que un xesto de dor, pero bueno, non parece que sexa máis que un golpe, non? Aparentemente unha acción dolorosa, pero confiamos en que non tenga consecuencias e que poida recuperarse canto antes, xa non para o partido de hoxe, senón para o comezo inminente da temporada. O importante que parece que os dous equipos acolleron un pouco o pulso e deixaron esos momentos de perdas de balón, tanto dun lado como do outro. Parece que xa están un pouco máis asustados en canto a ataque. Aí vemos como sai do campo, recibe o aplauso de afíns e rivais. Veremos a Aitana ten que ocupar de novo o lateral dereito. Aí temos a Aitana Santomé ocupando ese lateral. Terá que seguir desarbolando a defensa con esas accións individuais que nos primeiros intres do partido fixeron bastante dano a defensa do Guardés. María Sánchez que dirixe agora desde o centro. Pessoa que continúa na dereita, ese cruce, ese desmarque de Moreno, va desde o pivote, lanzamento agora exterior. Quizáis non tiña toda a ventaxa, pero Paula Arcos que non consigue superar, pero nese rechace sí que consiguen un 7 metros. Devolve Daniela Moreno a executar ese 7 metros. Dicía antes, non, da estrategia tamén dos adestradores para o cambio do especialista en el lanzador. Devolve Moreno para executar este lanzamento. Vemos que ten éxito, ese aguanta moi ben a porteira a Yelén Rosales, que se crece con esa parada. El primeiro erro de Moreno, quizáis por eso non quería facer o seguinte lanzamento, non? Por eso foi sustituída nesa execución. Aí non temos ningún patrón, Pablo. Seguramente cada un dos adestradores teña a súa opinión ao respecto. Non eu son partidario sempre de que se un lanzador está a dar éxito, por que non repetir? Aitana Santomé de novo facendo das súas aí no centro da defensa. Bueno, decía antes que está
supoño que está máis que estudado o índice de efectividade das lanzadoras según o orde do lanzamento, non? Tempo morto solicitado por Atlético Guardés, José Ignacio Prades, que vai darnos unha nova lección de balonmán aí. A ver se podemos escoitar. ¡Coño! ¡Todas las veces para atrás! ¡Todas las veces! Nadie se es capaz de dar un pasito para adelante y afrontar la línea de pase un poquito más arriba. Estáis esperando todas las veces a reaccionar. Punto cero, para adentro y todo el mundo 2 pasos para atrás para que nos hinchen a 7 metros, joder. ¿Qué? Da igual la actitud de brazos si perdemos profundidad en defensa, da igual que estéis con brazos, da igual, ¿de acuerdo? No podemos estar siempre esperando a que nos hagan algo para reaccionar más tarde siempre. Atacar un poco más, coño. En ataque, un pase más siempre, un pase más. Los lanzamientos, todos marcadísimos, y mal localizados, todos marcadísimos. Con el brazo, cambiarle algo que sería un poco más inteligente a la hora de lanzar. Venga, ahí pedindo cosas a súas xogadoras. Quédame con ese último instrucción de ser un pouco máis inteligentes no lanzamento, porque a verdade é que Rosales estaba fixo esa última parada, estaba lendo ben os lanzamentos das xogadoras do Guardés. Veremos tamén que falaba tamén aspectos defensivos e ofensivos, veremos se ten algún efecto no partido, veremos se o Guardés consigue poñerse de novo por diante, xa que agora o Porriño que manda con este 7-8. O diagnóstico de Prades é clarísimo. No plano defensivo están demasiado reactivas, planas, esperando sempre a que lles encaren 1 para 1, e insistía tamén no plano ofensivo nas continuidades, sempre un pase máis, que lle cheguen o balón as extremos, que teñen extremos de moitísima calidade, que teñen índices de eficacia moi altos. Agora en precisión nese cruce, María Sancha que non conectaba con Pessoa. Agora Arcos xogando con María Sancha, pero outra bola que se escapa. Aitana que chega ata zona de perigo. Esa asistencia para Maider Barros, que pongo 7-9. Diferencia de 2 para o Porriño. Primeiras ventaxas para o equipo porriñés, que se está sin impoñer agora neste minuto 18 de partido. Xogando Pessoa, María Sancha e Paula Arcos na primeira liña do Guardés. Vemos que construen con ese cruce con pivote. Xogando para a zona contraria. Ahora intentaba Pessoa con esa finta de brazo, intentaba asistir a zona de extremo. No conseguía, sólida defensa do Porriño, Sí, sobre todo en zona contraria, pivote. La acción agora defensiva impedía ese pase a pivote, pero o rexeite que favorecía ao equipo de José Ignacio Prades. Se consigue un novo 7 metros, que leva moito xa o Guardés, E ten que ser a raíz de 7 metros, non? Xa sabemos que erraron o último. Penso que esta situación é importante porque o Porriño podía sentar unha diferencia de 3 goles. Gabriela Pessoa a 7 metros, métese esa bola picada por baixo da perna de Ayelen Rosalet. Importante que estén efectivas neses lanzamentos de 7 metros, xa que moitos dos 8 goles que leva son desde ese tipo de lanzamentos. María que sustitúe a Arcos na situación de avanzado nos últimos minutos. Carla Gómez a Fanny Descalzo. Mica Casa sola xogando para Aitana. Aitana que busca ese oco, moito espazo aí na defensa do Guardés. E Aitana que consigue perforar de novo a portería de Marisol Jarratú. Resposta rápida do Guardés. Se queda en golpe franco. Unha acción que entraban as dúas xogadoras na área. Acción gris, non? Dubidosa, cuanto menos. Si, reclamaba Prades polo menos 2 minutos por ese empurrón cando xa había superado e dispoñías a lanzar. Si, acción un poquinho fronteriza, como dicíamos nós, non? Coido que os árbitros queren guardarse algún 2 minutos para a segunda parte tamén. Non nos gastar todos. Xogando Guardés, trayectoria longa de Paula Arcos, que non conseguía éxito. Colle esa bola antirreglamentariamente. O Porriño que atacar agora a través de Aitana Santomé. Unha máis, Aitana Santomé. Está desatada esta xogadora, que supera unha vez máis esa finta. Moito espacio na zona esquerda do Guardés, con Aridian bloqueando no lado contrario. Pero a verdade é que sorprende, non, que teñan ese espacio, tendo en conta que as accións de Aitana non son unha novidade neste partido. Leva moitas
Non, neste partido noutros. Noutros. O seu xogo teñen a dúas xogadoras con Aridian e iso pasa que no lado contrario chegan fácil. Acción de ahora circulación interior da xogadora do Guardés. Balón para o Porriño, que ten ventaxa de 3 e que quere aumentala. Minuto 21 e medio desta primeira metade. O Porriño que comeza mandando, que achégase ahora a descanso con unha ventaxa de 3 goles. Pero non sei quen de mantelena ou de ampliala nestos 8 minutos e 20 segundos que quedan de primeira parte. Xogando en zona dereita, quedase sen pase a xogadora do Porriño. Moi ben a coordinación defensiva do Guardés, que consigue esta bola. Ese asistencia pasa en profundidade da xogadora do Porriño. Sí, erro de Sarai compensado con outro erro do equipo contrario. Lanzamento seco agora de María Sancha, que sorprende a Yelén. Recorta distancias, 9-11. O rendemento agora do Guardés, que ten un pequeño arreón. Veremos se mantén no tempo, son quen de igualar a contenda. Matías Piñeira xogando para a esquerda para Mica Casasola, que busca a zona exterior, ese 2 contra 2. Non ten extremo na esquina e quere atacar con ese espazo, ese 2 contra 2. Cruce con Matías Piñeira, que é encargada agora de xogar ese 2 contra 2. Busca centro, xoga para Casasola, intentando o Porriño topar ese espacio. Topa moi ben con unha acción, unha calidade tremenda. Matías Piñeira, que supera por fora, le mete o balón por enriba do ombreiro de Carratú. Moi ben tamén Sarai. Non estábamos a ver moito. E aí está. Dá o Porriño a buscar no plano ofensivo unha sistemática 2-4 con desolamento da primeira liña para buscar 2 para 2 por zona exterior, aislar, separar un poquinho os defensores, os intervalos xerar as ventaxas por zona contraria. En este caso o traballo de exteriores é clave, non? Moitas veces deixamos nun segundo plano o traballo dos exteriores como se fosen prácticamente átomos aislados na defensa, e son elementos clave máxime en este tipo de defensas como 5-1. Estánse a empregar duramente o Porriño, unha labor defensiva moi intensa, defensa moi sólida, moi árida. Amenaza de pasivo agora para o Atlético Guardés, que busca unha resolución rápida. María Sancha, que buscaba esa acción rápida, pero hai que repetir o saque. María Sancha agora que apóyase, empezou na dereita, sigue amenaza de pasivo. María Sancha buscando pivote, que ben colle esa bola a xigante pivote do Guardés. E Carla Gómez, a que conseguía transformar ese gol, non sei, diría que invadindo área, non? Si, podemos ver agora mesmo na repetición, quizáis que sí que estaba, sí, efectivamente, co xoño dereito. En todo caso, a acción saldaríase seguramente con 7 metros. Bueno, quizáis por non aburrirnos con 7 metros, os árbitros consideraron que iban deixar esa acción. Aí a temos. Agora recibe moi ben esa acción, esa finta de Xiro por parte de Sarai San Martín. Está na dereita, consigue evadirse da súa oponente, poner o número 13 do partido para o seu equipo. Boa acción do Porriño con desdoblamento e arrastre para entrada directa polo lado dereito. Está a explotar ben esas accións durante o último tramo do partido. As espadas en todo alto aquí no pabellón do Catañal, nesta final da Supercopa. E o Porriño que está a poñer as cousas moi difíciles ao Atlético Mecalia Guardés. Xogando ahora en zona esquerda o Guardés e buscaba Carla Gómez no pivote. Os árbitros interpretan que non hai nada. Xoga en transición o Porriño, que vai chegar ata 6 metros. E unha máis de Sarai San Martín, que consigue conectar coa portería, poñer este 10-4, diferencia de 4 cando nos aproximamos a descanso. Últimos 5 minutos desta primeira metade. E un Porriño moi serio, Si o que temos claro que o Porriño está a incidir moitísimo na zona da súa lateral dereito, non levan 2-14 tanto semana, non teño notado 8 por esa zona dereita, e sobre todo xerados a raíz de uns para uns ou transicións, non goles sinxelos con escaso bagaje previo, e eso pode ser un lastre tremendo para Guardés. Exclusión de Sarai San Martín. Aí temos esa exclusión, esa acción que quedou un pouco enganchada por detrás. Os árbitros consideraron suficiente para esa exclusión. Superioridade agora do Guardés, cando entraba na pista tamén a xovencísima porteira Marián Mera, portería do Guardés. Recente incorporación procedente da canteira do Carballal, e xoga agora moi ben
construido este ataque, esa bola que llegaba o pivote para Carla Gómez, que conseguía superar a Yelén. 3 arriba para Porriño. Valeira de nuevo portería contra de Aitana Santomé en zona derecha. Carolina Bono no centro, construyendo ahora o seu ataque. Veremos lle saca partido a esa estrategia, ¿no?, de Valeira a la portería. Juega Bono para Aitana Santomé, que devuelve para Bono. Circulación de extremos, movimiento de todas las pezas do Porriño. Busca Casasola por zona exterior. Y una acción también recibía esa falta. Pasan los segundos, favorece a Porriño, ¿no?, de cuenta con esa exclusión. E aí temos o tempo morto de Isma Martínez. Veremos o que pode preparar o adestrador, o técnico do Conserva Sorbe, Rubén Sabalomán Porriño. Escoitamos clase magistral de Isma. Vamos a ver, estamos sin portera, ¿vale? Estamos sin portera, nos van a dar 4 pases antes de levantarnos seguro el brazo, ¿vale? Ellas tienen número 91 aquí. Vamos a jugar un 2 central, ¿vale? Pivote, te apartas hacia aquí y que se venga el cambio al extremo. Tais, vestivo cambio, ¿ok? Chicas, pase lo que pase, replegamos. Claro, replegas a este exterior, ¿vale? Mai, ¿dónde estás? Defiendes a este exterior, ahí tú al 2, ¿vale? En el 3 lo coge Alicia y Mica este 2, ¿vale? Cuando recuperemos todas, vamos a jugar un 1+9, ¿vale? Está basculando mucho esta de aquí, jugamos 1+9. Si nos siguen en 5-1, una abierta Baitana, ¿ok? Estamos haciendo daño aquí en este tercero, ¿ok? Chicas, hasta el final, vamos. Bueno, pedíndolle moitas cousas Isma as súas. Santi, como ves as instrucción de Isma neste tempo morto? Alternativa, non? Neste caso vai buscar a dorsal número 91, se mal non lle entendín. Vai buscar quizáis, non sei, estou a tratar de adivinar o procedimento como lle denomina a Isma, non? Quizáis unha permuta por zona exterior para encarar con a pivote aberta en intervalo contrario, ou se non tamén plantexou unha aberta para aislar seguramente a avanzada e encarar quizáis por zona esquerda ou dereita, 2-3, quizáis por zona dereita, non? Porque é onde está a facer estragos o Porriño, co cal quizáis podamos elucubrar algún procedimento similar, non? O número 91 do Guardes, outra das incorporacións deste equipo, xovencísima xogadora, que Aroa Fernández. Veremos se son quen de superala. E temos ese 1 contra 1. Recibía axuda Aroa para defender. Últimos 3 minutos. Ameaza de pasivo agora para o Porriño, que incorpora xa a porteira no campo. Xogará estas últimas accións estos últimos intentos deste ataque. Unha xogadora aí. Vamos a primeira parada de Marian Mera, a primeira de moitas seguro ao longo da súa carreira, porque é unha porteira con porvenir tremendo. Xogando Guardes con Aroa á dereita, con María Sancha no centro e con Paula Arcos na esquerda. Xogando agora estos últimos 2 minutos e medio, xogando en superioridade numérica. Aroa que ataca por fora e Aroa que perfora a defensa, marca o seu primeiro gol deste partido, superando a Yelen Rosalet. A xuventude insultante de unha xogadora como Aroa. Xogando o Porriño agora en igualdade numérica, recuperando xa sétima xogadora de Mica Casasola, que permuta con Carolina Bono. Carolina Bono xogando para a zona exterior. Atención ese lanzamento. Empuñón Mera facéndose grande na portería e posibilitando este contraataque, esta transición a que Aroa xoga con María Sancha. Paula Arcos a que atopa por fora. Recibía ese enganchón por detrás de Maider Barros, que casi te diría que ten que dar gracias de que non supusese algunha sanción disciplinaria. Bueno, quizáis ben acerto que supere con esa finta en xiro, non? E logo deixalle prácticamente lanzar o lastre mínimo. Quizáis aí moi inteligente a defensora cando xa está superada. Daniela Moreno, 7 metros e máis axustada, non pode ir ese lanzamento. Que golpea no pau e entra na portería. Tremendamente axustado Moreno, que recupera esa puntería que lle faltou creo que no último lanzamento. E o Porriño que vai sufrir neste último minuto, non? Agora a inercia positiva leva a Guardés e vai vir moi ben, parece,
as chicas de Isma este descanso, este último minuto previo descanso. Carolina Bono xogando co pivote, Aitana que vai para o centro, busca lanzamento, agora non precisa ben a localización do lanzamento, non consigue entrar. Digno de mención os números que está a facer Marián na portería desde que entrou. Sí, a verdade é que sí. Pero Aitana siga o seu. Agora non acertou, pero ela sigue penetrando por esa zona dereita. 30 segundos para o remate desta primeira parte. Jogando Atlético Guardés. Agora é Aroa que xoga na dereita. Perde ese balón, bola en largo. Agora para xogadora rapidísima Sandra Fernández a la izquierda. Consigue ese golo. 13-15 para o Porriño, 9 segundos. A piques de rematar esta primeira metade. Xoga o Guardés. Paula Arco xogando para María Sánchez. Topa moi ben o pivote a Carla Gómez. Consigue transformar este gol que pecha unha primeira metade moi emocionante na que o Porriño conseguiu ir por diante, pero que o Guardés conseguiu reducir esa ventaxa a mínima expresión. Menudos 30 minutos que nos quedan por diante, Irene. Sí, a verdade que sí. Tivemos pois dúas partes onde empezaron os equipos bastante enchufados, con igualdade no marcador, e despois, tras un período de bastantes imprecisións por parte dos dous equipos, volveu cada un a tomar as rendas do encontro. Porriño ten problemas na defensa, na súa zona esquerda, dereita do ataque do Guardés. Guardés quizáis con María Sancha no avanzado, quizáis saca o equipo colectivo, o ataque colectivo do Porriño máis atrás, pero abre máis socos dentro. Quizáis unha das destacadas deste encontro é Aitana, polo dano que está facendo nun contra un. Santi, ten que cambiar os equipos nesta segunda metade. Cales poden ser as claves do que nos queda partido? Penso que ten ben claro o Guardés que ten que facer. O primeiro é todo o que sempre apunta Pilla moi pertinentemente, que é ese golpe franco para paralizar, para nublar as transicións ofensivas, neste caso do Porriño. En segundo termo, xustar a defensa ao intervalo 2-3 do lado dereito para cerrar reses uns para uns que tamén están a xerar beneficio nas transicións, o cal no plano defensivo non hai moito máis diagnóstico que ese, e no plano ofensivo reducir as perdas de balón cando xeran as ventaxas e van materializalas e amortizalas, reducir as perdas de balón previas ao último pase, non? Que está a lastrar moitísimo. Se a portería axuda, penso que o Guardés pode perfectamente tornar a esa senda positiva e levarse e alzarse coa vitoria no día de hoxe. Bueno, as espadas en todo o alto neste pabellón do Gatañal, entre dos equipos chamados a ser rivais na próxima temporada. E bueno, ponemos tempo de pausa agora aquí no pabellón, deixamos coas mellores imaxes da primeira parte, volvemos nun intre.
noso último minuto, a nosa despedida é para Fran Teixeira. Un tipo visceral, con carácter auténtico, unha figura clave do balonmán galego e tamén español. Pelexou contra un cancro e nunca deixou de adestrar. Esa era a súa paixón. Ata sempre, Fran Teixeira. Houve unha época na que co cambio de século Fran Teixeira emigrou a Portugal. Sempre volcánico, malia ir co traxe cando estaba no Sporting de Lisboa. O profesor foi 2 veces campeón de Liga. Cando visitábamos, confesaba que algún día soñaba con atopar por Galicia un club con aquel grao de profesionalización. Galicia e o balonmán, unidos a Fran Teixeira. Foi o seleccionador galego. Chegou a soar mesmo como seleccionador español. Foi o adestrador do histórico Mercantil a finais dos 80. O técnico que revolucionou a historia do Teucro. Ascenso a máxima categoría e clasificación para Europa. Os grandes de España perdían co Teucro de Teixeira. El erguía os brazos e disfrutaba. Ascendeu a Academia Octavio Elite e converteu o Chapela nun equipo da zona media da Liga Sobal que rozaba as competicións europeas. Enérxico e sempre visceral na pista. Confesaba que era unha espiña non ter adestrado en Cangas. Cando non estaba nas pistas, estaba connosco, na Galega, para dar leccións de balonmán. O seu ciclo como adestrador cerrou en Chapela. Levaba aí 14 temporadas, últimamente compartindo o posto de técnico co seu fillo Adrián. Case 4 anos lidando cun cancro, ese inferno do que se abrigaba cos adestramentos e cos partidos. Sería difícil explicarlle a alguén no presente e no futuro que é o balonmán galego sen lembrar a Fran Teixeira, unha lenda que nos aprendeu a amar o balonmán co corazón e que nos deixou onte aos 63 anos. Volta no pabellón de Gatañal en Cangas para asistir a esta segunda parte desta final da Supercopa Feminina. Unha final na que o Porriño estáse a impor nesta primeira metade con ventaxas de ata 3 goles ante un Atlético Guardés que recortou esa diferenza no tramo final. E bueno, na que tamén estamos a ver moitas probas, moitos movimentos. E aproveito tamén este momento de pausa para comentar e para agradecer ya TVG, a Diputación de Pontevedra, o Balonmán Chapela por ceder esas imaxes de homenaxe a Fran Teixeira.
bueno, dar as gracias antes do comezo desta segunda metade. Que podemos esperar, Irene, nesta segunda metade? Quizás esos equipos vayan máis a polo partido, non hai xa menos rotacións. Sí, sobre todo o Guardés, eu penso que fixe bastante rotacións e bastantes cambios menos habituais do normal nun partido en competición. Eu espero que agora xa vayan a por o partido. A disposición do Porriño parece que a disposición prácticamente inicial. Más esa acción no lateral izquierdo, moi boa a incursión por parte de Mika Casasola, superando a súa rival. Tamén celebramos aquí que Erika Correia este de novo no campo. Víamos en faceta ofensiva recuperada dese golpe. Sí, mal asuste das xogadoras de Porriño na zona exterior, pouca estrutura despois da recuperación do Atlético Guardés. Aí vemos a Erika Correa ocupando o lateral dereito do Porriño. Antía Espiñeira no centro, Mika Casasola incombustible nese lateral esquerdo. Aí Antía que encara, Antía que dalle continuidade para Mika para Erika en zona dereita, perde esa bola que va directamente ás mans da xogadora do Guardés, María Sancha, a que se apoya na zona dereita. Gabriela Pessoa que capturaba esa bola. María Sancha que lle pon pausa. Momento de cambios para incorporación de Lima, de Patricia Lima no lateral esquerdo. Xogando Atlético Guardés, buscando empate no marcador. María Sancha xogando para a zona esquerda. Lima aí buscándose esa zona central e bien a continuidade, pero errou no pase. Pessoa que non conseguiu conectar con Daniela Moreno no extremo dereito. Xoga Antía Espiñeira atacando 1 contra 1 no centro. Xogando para a esquerda, continuidade. Agora terceira oleada do Porriño, que sufría ese agarrón de Pessoa, que se emprega tamén con dureza en defensa. É xogadora moi sólida. Xogando Erika na zona dereita. Espiñeira agora movendo a bola ao Porriño. Espiñeira xogando con pivote. Movimento agora de balón. Agora que non pode mantener a posesión de balón María Sancha, que recibe en campo contrario. Mika Casasola que hacía esa falta. Perda de balón do Porriño coa oportunidade do Atlético Guardés de empatar no marcador. Estamos organizando a Lima desde o centro. Patricia Lima que ocupa esa posición de directora de orquestra. Xogando para a dereita, xogando para a esquerda, movendo balón o Guardés. Patricia Lima que non ve claro o pase, recibíase agarrón das defensoras centrais. Decíamos pegajosas, áridas a defensa do Porriño. Xogando Patricia Lima, buscando continuidade para a zona dereita. Moi ben collida con unha man. Eso superando a Yelena portería, poniendo empate a 16 no marcador neste minuto 3 da segunda parte. Colocación do pivote en 1-2, transformación a 2-3 do lado contrario, ganando a superioridade por o lado dereito. Vamos xogando o Porriño. Aí temos a Erika, se lanza ese pase para pivote. A pivote que capturou esa bola, non sei como conseguiu superar a Vivian Rodríguez. Unha das grandes referencias ofensivas, non defensivas deste Porriño esta temporada. Xogando Guardés en a zona dereita, Pessoa, María Sancha e Patricia Lima ocupando esa primeira liña. Está a acumular moitos minutos sobre o campo, que pode ser moi parecida a primeira liña, a principal arma que presente o Guardés en competición oficial. María Sancha superando a Lima e superando tamén a porteira do Porriño, poniendo 17 iguales nesta segunda metade. Antía Espiñeira xogando ese lanzamento tremendo de Mika Casasola. Tremendo lanzamento, a potencia que lle sacou. E agora esta acción que remata con 7 metros. Esa acción a que superaba Patricia Lima.
protesta intensamente Isma e non sen razón, porque ben é certo que cando agota a bota e incorpora o balón, sempre o ciclo de pasos está a agotalo, está a incurrir sistemáticamente en pasos lastradas polo golpe franco. En ambas as dúas zonas están a dar a continuidade, Isma non lle queda outra que aclimatar as súas xogadoras a esa dinámica de arbitraxe, pero ben é certo que están a incurrir sistemáticamente neses pasos. E aí vemos esas protestas, fruto desas protestas aí temos o cartón amarelo para o banquillo, que non pode insistir nesas protestas ou acabará con unha exclusión, a sanción máis grave. Aí Moreno que executa ese lanzamento, perdón, de Pessoa, Gabriela Pessoa encargada de executalo. Vemos conseguindo éxito, superando a Estela Carrera, que ocupara a portería para intentar deter ese lanzamento sen éxito. Importante a actuación de Mica Casasola, unha das fichaxes novas deste ano do Balonmán Porriño, que está chamada a ser unha das xogadoras importantes. Xogando Porriño agora en zona esquerda, Erika que ocupa agora a zona central, escorres ese balón, non chega a coller de todo, busca esa incursión hacia o lado débil, non é capaz de superar a Marián. E unha máis para Marián, unha parada máis da xovencísima porteira. Cinta de brazo de peso, a continuidade para Daniela Moreno no extremo dereito, e agora parada de Rosaled, que a verdade é que tampouco tivo moitas na primeira metade, pero que agora está a sacar rendemento a porteira do Porriño. Ainda con todo, Guardés, xa apuntaba moi ben Irene antes, está a encontrar estacións de lanzamento moi claras pola zona dereita, iniciando sempre por lado contrario, transformando, como ben dicía Irene, insisto, ese cambio de intervalo, non? O intervalo contiguo. Tremendo xesto técnico, cambio de dirección de María Sancha, que non equilibrouse de todo para ese lanzamento, perdíase por un lateral, pero quedanos aí nas retinas esa finta espectacular. Agora era Antía Espiñeira que intentaba darlle continuidade, non era capaz. Moi atentas as defensoras tamén, aí vemos na repetición ese brusco cambio de dirección, e como al final non era quen de meter a bola na portería. Unha magua, unha acción espectacular. Empate no marcador, xoga Antía Espiñeira buscando un contra uno centro, continúa de cara a dereita, esa bola que captura Carme Castro no extremo, ese enganchón por detrás que se vai saldar con unha exclusión de Lore para xogadora Lorena Pérez, xogadora do Porriño, do Guardés, perdón, superioridade agora para o Porriño. Espectacular esa finca de Erika conseguida ao punto forte, cunha explosividade e un primeiro paso motrizmente feroz. Bueno, que chega a esquina, ese lanzamento é unha máis para Marián, que está en números de competir e titularidade as súas compañeiras, porque espectacular os números de Marián. Sí, a verdade que sí, vese que está moi motivada. Increíble a adaptación de Marián ao seu novo equipo. A aportación, a ver, xa coñecíamos a Marián, pero non pensamos tampouco que iba a rendir tan ben nun reto de tanta altura, de primeiras. Porteira con moitísimo futuro. Xogando Patricia Lima no centro, María Sancha na esquerda. Esa permuta agora, ese 2 contra 2 de Patricia Lima, que xoga moi ben coa súa compañeira Carla Gómez. E Carla Gómez que, sen complicarse a vida, ese lanzamento en bota entre as pernas, supera a Rosaled e permite ao Guardés poñerse por diante para contrarrestar esta tendencia. Isma Martínez que lle pon pausa ao partido, pide este tempo morto. Vamos a escoitar as verbas de Isma. Hemos ido, tías. ¡Ey! No están pitando los pasos, no podemos defenderla a picar. Van 6 goles en cuarto paso y cuando nos piten uno nos quedaremos contentas. Hay que ir al choque, Salah. No vale, nos llevan 6 goles en cuarto paso porque no vamos a chocar. No lo pitan, ya está, hay que adaptarse. Bien, a partir de ahí, tía, nos juegan con una menos y te buscan, no me jodas. No puede contigo esa hicha, no puede contigo. Fuerte, ¿vale? Sube y no dejéis cortar a la pivote cuando jueguen el 10, ¿vale? Vamos a jugar en ataque con Caro aquí, con Antía, ¿vale? Jugamos con 2 centrales y Mica. Busca el bloqueo al tercero aquí, ¿vale? Que te abra un poquito Carmen. Jugamos con el bloqueo al tercero, Ari. Bloqueo al tercero aquí. Cuando estemos todas, jugamos un 1+4 lateral. Carmen, sal a recibir, que no saliste, ¿vale? Sal a recibir el 1+4. Venga, basta. ¡Vamos, dale! Bueno, pedindo Isma que as súas xogadoras se adapten ás situacións do partido, non? Sí, sobre todo
todo a intensidade defensiva no un contra un. Bueno, aproveito este momento do partido tamén para recordar a xente que nos está a ver, os espectadores que nos están a ver a través da canle de YouTube da Federación Galega, que poden participar no chat aportando os seus comentarios que os lemos desde aquí, aportar información interesante sobre o partido, tamén darlle un pulo a seus equipos. Xogando Antías Piñeira no centro, buscándose 2 contra 2, continuidade para a dereita, a bola que chega para Carme Castro, que non é quen de superar a Marián, unha bola que se perde polo fondo. Agora o Porriño que está a topar problemas, non están encontrándose cómodas xogadoras do Porriño. Este tempo morto parece que tampouco fixo moito efecto. Veremos se o Guardés é quen de manter esta racha e conseguir poñerse por diante. Xogo Isma, unha estación de bloqueo 2-3 para xerar a ventaxa por zona exterior. Esa ventaxa numérica lograron efectuala, digamos, non? Pero ben é certo que a figura da portería do Guardés, sobre todo nesta segunda parte, está a ser espectacular. Xogando a primeira liña do Guardés, buscando un espazo na sólida defensa do Porriño. Está moi activa e moi sólida esa defensa. Agora Patricia Lima, que buscaba unha incursión por zona esquerda, non atopaba Seoco. Patricia Lima que segue ese lanzamento agora sorpresivo. Debemos ver o que ocorreu, porque o banquillo do Guardés solicitou un tempo morto xusto no momento no que a bola parecía que iba a entrar. Efectivamente ao final entraba, pero se concede o tempo morto, non vale este gol. Seguirá atacando o Guardés e podrá facelo despois deste tempo morto no que escoitaremos a José Ignacio Prades. Lo di mucho tiempo de que lanzara y vale, está de puta madre. ¿Cuántos nos quedan? ¿Cuántos nos quedan? ¿Cuántos pases? Preguntarlo. Quedan 2. Vale, chicas. Hey, venimos, ¿vale? Sacamos, que será 1, ¿de acuerdo? Chicas, venimos, ¿de acuerdo? Saco que es 1, me voy largo, me voy al cruce, ¿de acuerdo? Me voy al cruce, ¿vale? Y lo que hago es, te la tiro en fly, ¿dónde estás? Dani, va contigo, ¿vale? ¿Sí? Repito, 1 central, me da igual, vengo aquí, en vez de venir al cruce, tiro, ¿vale? Pero chicas, pues 1 y el segundo para finalizar, ¿vale? Si veis, si siguen a Gaby, ¿vale? Nos metemos por la espalda, ¿vale? Venga, o fly, por la espalda. Bueno, xogada pechada para finalizar este ataque. Recordamos que ten dous pases, por lo que podemos ver. Preparan esa xogada de fly con cruce falso. Pues veremos se é efecto. Parece que van buscar unha trayectoria longa e unha resposta quizáis en cruce falseada para ir ao fly. Quizáis o que pudimos entender. Esa trayectoria agotouse, acción de pase. No. Ten un pase máis agora Patricia Lima. Un pase do saque que terá que finalizar sen oportunidade de soltar, de facer un pase máis. Aí Patricia Lima que busca con esa finta de brazo tremendo. Como escarba a xogadora que interrumpida por esa infracción de pasos e que terá que volver a intentalo. Recordamos que cando hai golpe franco incrementase un pase máis. E ten outro, aí está ese pase. Ese lanzamento agora ben capturado pola porteira, que busca un pase longuísimo para Fly. Tremendo gol que acaba de marcar o Porriño. Espectacular o pase largo de Estela Carrera e a finalización. Aí vemos o Fly. Espectacular ese, o Guardés preparaba un Fly. Obtivo resposta directa do Porriño, Levamos anos en ver unha acción desta complexidade, sobre todo a definición, como recibe prácticamente co tronco rotado, é capaz de definir con esa maestría. Espectacular acción. Era Thais Ferma que eleva a firma dese golazo. E agora tamén esta conexión con pivote. Moi atrás as xogadoras na zona central do Porriño, o que permite chegar a situaciones claras de lanzamento por zona central. O Guardés que está por diante con este 20-19, mandando agora equipo do Guardés que non é capaz tampouco de distanciarse. Máxima igualdade aquí no Gatañal nesta final da Supercopa Feminina. Xogando agora, intentando perforar esa defensa ao Porriño. Intentaba agora Estela con ese lanzamento cruzado, perdón, Erika Correia. Ese lanzamento cruzado que perforaba, superaba a Marián. Tampouco pode paralo todo. La pasa de Guardés, esta jovencísima porteira.
aí pode ter unha boa ferramenta ofensiva o Porriño coa figura de Erika, non? Con esas permutas ou esas trayectorias por zona central, con esa explosividade que lle caracteriza ese lanzamento cruzado. É unha xogadora que pode marcar diferencias no plano físico. Patricia Lima xogando ese cruce para María Sancha que busca enomear tamén a Yaiza, que está ocupando o pivote, unha das incorporacións tamén xovencísima, estaba en idade juvenil, coido que ano pasado, incorporación para o equipo, a persoa que o intentaba. E o Guardés que non ten problemas en darlle minutos a xogadoras moi novas, No, está probando varias cousas, está dando minutos reais a xogadoras para ir rotando. Está ya a dar resultados, xa que levantou o partido. Carme Castro, que non era quen de finalizar esa acción, superar a Marián, e recordemos que ten a Marián e a Yaiza no campo o Guardés, dúas xogadoras xovencísimas procedentes do Carballal, que están aquí xogando esta final da Supercopa Galicia Femenina, competindo a un altísimo nivel, tanto Aroa como Marián demostraron un altísimo nivel, o de Yaiza xa coñecemos de sobra tamén. Intento agora nese extremo esquerdo, era Taisa que intentaba, pero moi atenta tamén a extremo do Guardés para detela Lorena Pérez, que cruzou o campo completo para chegar a cortar ese contraataque. Moi ben a faceta defensiva desa xogadora. Xogando agora Erika con Antía que dea moi ben a continuidade para Tais que aguanta e supera a Marián. Un sexto técnico Marián que a piques estivo de detelo o lanzamento, adivinou moi ben esa trayectoria, pero non foi quen de detelo. E que as lanzadoras tamén son de moito nivel. María Sancha xogando co extremo esquerdo, ese lanzamento agora o que vemos de Lorena Pérez. Pase longo, longuísimo para Tais. Tais que supera unha máis, Tais que está desatada agora nesas transiciones, esos contraataques. Non se conforma con ese flyco que nos deleitou, que está nunha racha positiva. A rápida xogadora do Porriño, que pon por diante por 2, 20-22. E o Porriño que está agora a traballar moi ben e a conseguir unha renta para os seus intereses. Patricia Lima dirixindo desde o centro, marcando xogada. Sandra Santiago que ocupa agora o lateral esquerdo. Venga agora para o centro, recibe aí no centro buscando situación de lanzamento. Lanzamento seco, potente, que non pode deter Estela Carrera. Moi boa acción de Sandra Santiago, xogando agora en zona dereita. Aitana Santomé, que recupera a súa posición no lateral dereito. Ahora se intenta agora zona izquierda, 7 metros para o Porriño, oportunidade de novo de recuperar esa renta de 2 goles. Boa acción tamén de Mica Casasola, que será mesma a encargada de executar o lanzamento. Veremos se supera desta conta Marián. Primeiro Amago aguanta, carga o brazo de Marián Mera, que non é quen de telo. E agora 21-23. Estamos a piques de chegar ao Ecuador da segunda metade. Aí temos as espadas en todo alto, xogando o Guardés en ataque, loitando por conseguir, por acabar esa Supercopa Galicia. Un evento de pretemporada, pero pola intensidade do xogo casi que parece competición oficial, Intentaba agora conectar con Yaiza Patricia, pero non conseguía. E corre o Porriño, Antía Espiñeira xogando para a zona esquerda, en cruce, a bola que chega para Aitana Santomé. Ese lanzamento cruzado, picado, se perde polo fondo da portería, non é quen de conectar. Intercambio agora de golpes entre os dous equipos. Patricia Lima buscando ese pase, consigue conectar con Sandra Santiago. E Patricia Lima que víase o chan. Defensa adiantada agora por parte de Mica Casasola. Antía Espiñeira loitando esa bola, non consigue. A acción que queda invalidada. Construe agora o Guardés. Vemos agora sanción disciplinaria para o banquillo do Porriño, e terá que sacar do campo a unha das súas xogadoras, Isma Martínez. Acción dubidosa, porque Isma está a protestar que a xogadora
que estaba dentro da área, beneficiase de área para obter ese espazo, a pivote neste caso. Non sei se saiu na mesma liña, no mismo eixo. Isma parece dicir que non, en todo caso acción dubidosa, ainda que están ambos os dous adestradores a presionar moitísima a parella arbitral, e coido que non tardará moito en sancionar o banquillo contrario do Guardés. Se sigue nesta dinámica tamén, Como tamén é certo que Isma xa tiña cartón amarelo. Veremos en que acaba. Vemos a unha xogadora do Guardés que se doe no chan. O Porriño que para o balón. Era Sandra Santiago, a xogadora que recupera a súa posición. E deportivamente o Porriño que non aproveita esa superioridade. Recupera a súa xogadora en defensa no sistema defensivo o Mecali Atlético Guardés. Xogando Carolina Bono no centro, con ese cruce con pivote, apoiándose en zona esquerda, e vemos a Erika Correia xogando, intentando atopar ese xogo coa pivote, pero non consegue. Alicia Campo estaba nesa posición de pivote. Vamos a Guardés intenta recortar agora, está a diferencia de 2 goles. Ten que incidir máis Erika no lanzamento exterior. En esa situación xa falábamos antes, Irene Meseu, das permutas por zona central, incluso de cruce central pivote para separar o bloque central defensivo e encarar a unha das treses. Está demasiado ofuscada buscando pase na liña ou as continuidades cando ten que fai esa oportunidade de lanzamento exterior, incluso esa finta un para un con saída corta para xerar as ventaxas. Boa finta agora de Patricia Lima, intervención espectacular de Estela Carrera, que foi con todo coas dúas mans e conseguiu desviar esa bola. E oportunidade para o Porriño de acrecentar a súa ventaxa. E veremos quen de facelo. Jogando o Porriño con esa primeira liña recoñecible. Aitana Santomé na zona dereita, dándolle descanso a Erika Correia, buscándose un contra un. Carolina Bono xogando con Paula Arcos, con Sandra Santiago. Ahí está ese lanzamento. Ahora sí consigue recortar distancias. 22-23. Donde María Sancha, contraataque, intercambio de golpes agora cando nos aproximamos aos momentos decisivos do partido. Minuto 18. E os equipos que comezan xa a ver a luz ao final do túnel dese final de partido, e despois de alzar como cambios da Supercopa Galicia, que ninguén quere perder. Agora xoga zona dereita Carolina Bono, Mica Casasola no centro, e na esquerda Santomé. Intentaba ahora unha vez máis Mica Casasola. Amenaza de pasivo para o Porriño. Aitana Santomé que percute, que supera. Axuda coido que foi por dentro da área de 6 metros. E remata en sanción de 7 metros. Será la propia Mica encargada de ejecutar ese lanzamiento. Mica que dispara directamente y supera a Miriam Sempere, que ocupa ahora portería no Guardés. Ventaja de 2 nuevamente para o Porriño. Xoga o Guardés. Irene, quedalle algo os equipos que guardarse para estos últimos minutos. Eu penso que agora o Guardés ten que apretar se quere levar a Supercopa, se quere gañar. Estou vendo con bastantes dúbidas. Vexo un pouco máis empezado o Porriño, aproveitando situación sobre todo na defensa do Guardés, con este 6-0 plantexado agora no último tramo desta segunda parte, aproveitando situacións de 1 contra 1 e situacións de subidas a veces desasustadas defensivas. Sandra Santiago xogando para a dereita, ese balón para Paula Arcos, conseguía superar por zona exterior e consigue esa exclusión, máis 7 metros, que a verdade é que lle pode dar un pulo ao Guardés crucial para abordar estos últimos minutos do partido. Aí temos ese lanzamento que vai facer Daniela Moreno, a especialista do Guardés.
máxima responsable dos 7 metros. Con esa zurda que ten Auro. Carga o lanzamento e por riba da banda. Estela Carrera consigue superala. Poñero 23-24, máxima igualdade. E teño que dicir, unha opinión personal, pero coido que este torneo, esta Copa e Supercopa de Galicia nos debe unha prórroga. Sí, a máis a dinámica de caixar gol portería tras portería, dicir acción tras acción, co cal tamén o Cruno empeza a apretarlle un pouquiño Guardés, ten tempo máis que de sobra, ventaxa mínima, pero sí que pode ser un escenario perfectamente factible atendendo o contexto que estamos a vivir, co cal non o descartamos. Bueno, ya podemos disfrutar dese espectáculo, cando é espectacular tamén esa acción na que o xogador do Porriño conseguía, Carolina Bono conseguía ese lanzamento en extremis casi desde o chan, casi tumbada dentro na área, que conseguía cruzar ese lanzamento e metelo na portería do Guardés para Poñero. 23-25, sigue mandando o Porriño nesta segunda metade neste partido. Patricia Lima que xoga para a dereita, intentado agora Paula Arcos nunha acción a que quedábase un pouco enganchada Mica Casasola, unha acción que quizáis podía ser algo máis. Non sei se os árbitros tampouco gastaron todos os cartóns amarelos. Está Prades a pedir polo menos unha exclusión, porque quizáis superou e agarroulle a defensora xa cando superara a súa posición. Daniela Moreno que lanzou con moitísimo ángulo, pero boa resposta desde la Carrera na portería, que mantén esa ventaxa para o seu equipo, de que está a costar o Guardés alcanzar, non, ao Porriño. Creo que está a facer as cosas ben, pero sempre lle falla algo para conseguir ese empate que lle dé máis opcións para os minutos finais. Sí, esencialmente esa faceta que apuntes, Pablo, está no traballo defensivo, non? Están a encaixar goles sistemáticamente en cada unha das seccións. A portería tampouco, dende que houve o cambio fai máis ou menos 7-8 minutos, tampouco está a aportar moito. De feito, a última acción poderíamos dicir que un erro parcial da portería, non? Non precisan dun par de intervencións. Bueno, tamén é certo que nos últimos minutos de Mariana portería tampouco estaba a tocar bolas. Tamén sería moito pedirlle tamén que siguera con o nivel que amosou nos primeiros minutos, pero sí que é certo que a portería do Guardés deixou de aportar por tanto que aportaba no principio do partido. Veremos se quen de encontrar ese puntiño extra que lle dé o empate no marcador. Pouco máis de 7 minutos para o remate do partido. Xogando agora con ese pasivo. Aí esa acción agora. Ángela Nieto desde o extremo esquerdo, saindo da súa posición e buscando ese oco para conseguir sumar un gol para o seu equipo, aproximar ao Guardés ao Porriño. Poñero 24-25, cando restan menos de 7 minutos para o remate. Movendo pezas agora os banquillos. Cambio agora no extremo esquerdo. Tais Fermo que ocupa de novo esa esquiniña do ataque do Porriño. Antía Espiñeira dirixindo desde o centro, Aitana na dereita, Mica Casasola na esquerda, xogando Antía Espiñeira buscando aí no centro. Aitana que non o ve claro, non ven espazo para que atacar. Antía xogando para extremo e Taisa que lévase. Intervención de Miriam Sempere. E se antes falábamos da portería do Guardés, aí está Patricia Lima agora coa bola. Boa parada de Miriam Sempere, que é certo que non a viramos moito no partido, pero ollo que pode ser clave nestos minutos finais. Sí, penso que tamén o Guardés debería optar tamén a algunha situación de lanzamiento exterior. Están trasladando moito a bola, están favorecendo o bloque defensivo do Balonmán Porriño. Simplemente en accións como a de agora, de situacións ganadas ou situacións de pouca basculación, encontran zonas exteriores. Intentaba Paula Arcos na zona dereita, un lanzamento franco que non era quen de conectar coa portería. E agora a resposta do Porriño, Aitana intentando superar. Boa axuda defensiva tamén do Guardés, que poñe freo a Aitana, que estivo máis cómodo durante a primeira metade, non, Irene? Sí, eu penso que se asustaron un pouco. A Aitana tamén as xogadoras se van cansadas. Eu estou vendo un partido de moitos trocos, de moitos cambios, de moitas probas. Falta quizáis un pouco de asuste en canto a esas situacións. Agora intentaba Mica Casasola, non foi quen de meter gol. E agora que intentaba tamén Daniela Moreno, que con ese lanzamento impactaba no rostro desde la Carrera, que está a facer vos números agora. Sí, boa porcentaxe desde la Carrera.
nesta segunda parte. Aí temos que se recupera dese lanzamento. Tampouco está ter sorte nestes últimos minutos Daniela Moreno neses lanzamentos desde o extremo. Cando entramos agora nos últimos 5 minutos do partido, máxima igualdade aquí no pabellón do Gatañal, ambiente espectacular, emoción ata o final, de balonmano femenino de altísimo nivel. Permuta na zona esquerda, Antía Espiñeira buscando un contra un, continuidade para Casasola que busca un apoyo. Arriscada esa incursión de Ángela Nieto, defendendo moi arriba, expóndose moito, non? Acción na que é fácil que os colexiados vexan unha Erro acción nos disciplinaria. defensores centrales de Fanny de Carla, pouca xestión, entrada do Porriño a gol. Mica consigue superar e aí tamén o centro. Arima tamén leva moito traballo no partido de hoxe, leva moitos minutos a nivel defensivo, e tamén erra nesa situación. Agora é Antía Espiñeira que conseguía ese gol. Antía Espiñeira que non se está prodigando moito de cara a portería, pero está aí tamén para aportar a súa calidade nos minutos decisivos para marcar ese gol. Últimos 4 minutos. Ahora intento de Paula Arcos na zona dereita. No vimos ao anterior gol de Sandra Santiago. 25-27, superioridade numérica agora para o Guardés. E cantas van xa? Ya non levo a conta xa, pero que entre os lanzamentos de 7 metros e as exclusións desbordouse o Excel. Sí. Agora pedía o Guardés acción de 7 metros por costume xa, supoño. Pero a cosa queda sen golpe franco. E xoga o Atlético Guardés en primeira liña. Agora terá que aproveitar esta superioridade numérica para aproximarse no marcador. O balón que chega para extremo dereito. Ese lanzamento que se perde por riba da portería. Ese intento de lanzamento de Gabriela Pessoa no extremo, se non me equivoco. Non que quede conectar. Esgótase o tempo tamén para o Guardés. Queda un pouco máis de 3 minutos. Queda pouco, erros como estos non forzados, de situación de un contra porteiro, al final poden ser decisivos. Aí está xogando o Porriño con unha xogadora menos, buscando un apoyo. Aitana que busca con ameaza de pasivo agora, ten que buscar portería. Recibía esa falta. Quedanlle aínda pases, pero terá que buscar insistentemente a portería agora o Porriño se non quere perder esa posesión. E Aitana que busca Antía. Y vemos un nuevo fly do Porriño que esta vez non pudo rematar, non pudo conectar coa portería. Antía Espiñeira que recupera a súa posición defensiva. Están defendendo cunha xogadora menos e con unha defensa avanzada. Sí. Corrixindo agora Isma esa situación. Ataca Guardés, 25-27, 2 minutos e medio para o remate do partido. Todo por xogarse. Un bo parcial agora do Guardés, podería meterlle na final. E aí é Paula Arcos a que recibía esa falta, pedindo algo máis que golpe franco. Parece que mancouse a aguerrida xogadora do Guardés, pero recupérase correctamente e terá 2 minutos o tempo que segue correndo. Sí, pouca basculación aí do equipo de Porriño, a pesar de estar unha menos. Intentando xogar coa pivote, recibe a bola de novo Patricia Lima. E aí temos ese gol que pon o 26-27. E mete no partido Guardés a falta de casi 2 minutos. 100 segundos para o remate do partido. Ventaxa de un para o Porriño que ten bola agora. En igualdade numérica xa. Que ten bola para ponerse 2 arriba. Volve Paula o avanzado defensivo. Un gol agora do Porriño poría unha pedra gorda encima esa do Guardés, que tería moi difícil a remontada. Aitana agora xogando para a zona exterior, continuidade para extremo. Ese lanzamento que conecta ao extremo dereito do Porriño, que consigue Maider Barros. Gol moi importante. O Guardés que terá que atacar rápido. Patricia Lima que busca acción de gol e consigue poñerse de novo a un gol. 1 minuto para o remate. O Guardés que buscará esa bola que lle permita levar o partido a prórroga.
Todo por xogarse, Irene. Todo por xogarse. Lo que nos espera, 50 segundos. Sí, Porriño intenta levar avanzado, traballar con aperturas e xogarse no lado dereito non contra un. Está preparado para solicitar tempo morto. Con ese tempo morto pode facer que pasen os segundos. 35 segundos para o remate. As espadas en todo alto, emoción aquí en o pabellón de Gatañal. Escoitamos a Isma. Vemos o que ten que dicir as súas xogadoras. 35 segundos, ¿vale? Vamos a jugar hasta el final, vamos a buscar alguna falta, ¿ok? Jugamos 1 más 4, empieza Aitana aquí, Aita aquí, Mika aquí, ¿vale? Y Antía aquí. La que desdobla es Aitana, ¿vale? Y sale por el otro lado, ya tenemos el repliegue montado. Jugamos, ¿vale? Si nos hacen mixta a Antía, ¿vale? La echamos atrás y jugamos 5 contra 5. Sale a recibir y juegas tú de cara, ¿vale? Tías, ¡ey! Pase lo que pase, replegamos. Un único cambio, que es el de Maider corto con Arima. Si no da tiempo, baja el 3 y nos colocamos en el 3. ¡Tías! ¡Es gol! ¡Va! Bueno, Isma o ten claro tamén, entrada lateral para saída polo lado contrario. Ese hai unha mixta central. Antía, pois, xogo 5 contra 5. E sobre todo, agotar o tempo ata o final. Veremos o Guardés que terá que arriscar un pouco a defensa para poder ter oportunidade para... Aí están 4-2. Para remontar, para levar este partido a prórroga. Minutos decisivos, momentos decisivos. 30 segundos para o remate. Defensa adiantada do Guardés, movendo balón o Porriño Meazae, pasivo agora. Antía que busca incurrir na área. Agora Mika Casasola busca un apoyo, atopa no extremo, busca ese espazo, recibe Antía Espinera en carrera. Balón que impacta no pau, rechace que Ocolle. Parada de Vivian Sempere. 10 segundos para o remate. Tempo morto para o Mecalia Atlético Guardés, que terá 11 segundos para loitar por esa prórroga. E non podíamos pedir máis, Irene. Non, tempo suficiente para poder facer unha acción de éxito. Escoitamos a José Ignacio Prades. Vale, con Carla y con Tami, se quedan ya fuera. 7 contra 6 con Carla y con Tami, entre 1 y 2. Y entre 1 y 2, abiertas para ir fuerte al centro, ¿vale? Chicas, nos da tiempo a atacar. Vamos, ¿vale? tías, Una vuelta, cogemos un poquito de ritmo, fijamos, ¿de acuerdo? Y nos damos fuerte, ¿vale? Vamos, Ojo vamos, si hay vamos. impares a que podamos deslizar, Tami, aquí. Si lo vemos, deslizamos, ¿vale? Si no, aquí me la juego, ¿eh? Vas tú, ¿vale? Arriscando o Guardés xogando con 7 xogadoras en ataque. Veremos si son quen de anotar para levar este partido a prórroga, como decimos. Con pivotes abertos en un 2. Ollo que teñen que sacar de portería. Non poderán xogar con 7, terán que subir a porteira. Temos 8 segundos para o remate. Xoga Sandra Santiago para Patricia Lima. 5 segundos, 4. Non queda tempo. Terán que buscar un lanzamento. 2 segundos. E o partido que remata o Guardés, que non é quen de executar ese último lanzamento que lle dera un pouco de esperanza. E o Porriño o conserva sorbe Rubén Sabalomán. Porriño que se alza con esta Supercopa femenina, Supercopa Galicia femenina, nun partido trepidante en la que o Guardés, que partía como favorito, pues levou esa sorpresa, non esa victoria do Porriño. Non sei, Irene, ti comentarás as claves desta victoria do Porriño. Eu penso que o Porriño foi máis estable durante o partido, quizáis menos trocos, xogadoras importantes con moitos minutos no campo. Atopei un Guardés con moitas probas. Eu penso que os ajustes defensivos do Porriño da primeira parte, onde facía augas o seu lado dereito da defensa, o seu lado esquerdo dereito do ataque, penso que son xustos vencedores. Tamén destacar a aportación de Estela Carrera no último tramo do partido, onde permitiulle manter a distancia de 2-3 goles. Podemos sacar algunha conclusión deste partido de cara á temporada.
ou crees que o Guardés sigue estando un escalón por enriba do Porriño? Eu penso que Guardés é un equipo a ter en conta, pero penso que Porriño as fichaxes deste ano xunto con xogadoras xa que levan tempo, Antía, Sarai, Aitana, xogadoras Arima, xogadoras xa establecidas no equipo, penso que este Porriño pode dar sorpresas este ano na Liga. Bueno, esperamos que sexa así, que Porriño poida competir nun eslabón por enriba na Liga, nesa división de honra. A verdade que boa pinta ten o Porriño, xa falábamos antes do comezo do partido. Están a demostrar, a dar motivos de ilusión para a súa afición, para a súa xente. E tamén o Guardés, que, bueno, a pesar da derrota, comezaron un nivel moi alto. Tamén un equipo que aspira a estar na zona alta, aspira a chegar a cotas altas nesa liga, nesta temporada ilusionante para o balonmán galego feminino. Con estos dous equipos que nos teñen acostumados, que levan unha trayectoria longa na máxima categoría e que teñen tamén un relevo xeracional por diante. Xa demostrou o Guardés aquí con esas aportación de Marián, de Yaiza, de Aroa. E tamén o Porriño, pois que veímos dicir, non? Despois de ver os partidos do filial do Porriño na Copa Feminina, que ten unha xeración auténticamente espectacular, e que eu penso que esa pode ser unha das claves. E temos a Nacho Permuy a pé de pista para falar con Aitana Santomé. Adiante, Nacho. Bueno, pues temos aquí con nos a Aitana Santomé, un partido increíble, un derbi, volver a vivir un derbi despois, Aitana, de tanto tempo, e vaya derbi, vaya espectáculo. A verdade é que si, tiñamos moitas ganas de xogar este partido, porque ano pasado, xa que non se pudo, sabía moitas ganas. Bueno, esa mezcla do Porriño da xente da casa, as fichaxes todas que tamén esta tempada. Contanos un pouquiño, como afrontade esta tempada? A verdade é que temos moita ilusión por esta tempada, fixemos un equipo moi bo, tanto fora como dentro da pista, nada, as expectativas están moi altas. Moita sorte, Aitana, moitas grazas. Aí temos as verbas de Aitana Santomé, que fixo un partido, a verdade, que de moi altísimo nivel, especialmente na primeira metade, na que fixo moito dano con esas incursións. Veremos se podemos escoitar a opinión de algunha das xogadoras do Guardés. Pode Nacho conseguir esa entrevista, porque é verdade que interesante escoitar neste momento da temporada, sobre todo no que os equipos están a probar. Nos poden dar unha idea das sensacións e do que esperan desta tempada, da incorporación das novas fichaxes, das cousas que están a traballar, do funcionamento do equipo xeral. Porque a verdade é que o Porriño xa amosou esa candidatura a aspirar a un pouquiño máis arriba na temporada. Veremos o Guardés que impresión teñen para esta temporada que comeza, temporada 2021-2022, que esperamos que sexa, que transcurran unhas circunstancias máis normal, máis habituais do ano pasado. Ya sabemos que foi unha temporada certamente complicada. Vemos Nacho que vai falar con Marisol Carratú, a porteira do Guardés. A ver que nos pode decir Marisol. Adiante, Nacho. Bueno, estamos con Marisol Carratú. Partido súper igualado, Marisol, súper importante ese final. Volver a vivir un derbi después de tanto tiempo. ¿Qué sensaciones tuviste? La verdad que hace un montón que no sentíamos esto. Además vino la Peña y eso. Y es único jugar un derbi, y más como lo viven acá en Galicia. Así que estamos tristes porque no le pudimos brindar a la Peña lo que vino a buscar. Pero bueno, hay que felicitar a Porriño porque hizo un partidazo y nosotros no supimos cómo solucionar lo que nos planteó. Esperemos que dentro de 3 semanas lo solucionemos. Seguro que sí. ¿Cómo afrontáis la temporada con los nuevos fichajes, ensamblando a los nuevos fichajes? ¿Cómo lleváis la pretemporada y cómo crees que podéis, qué temporada podéis tener esta temporada? La verdad yo tengo mucha fe. El tema es que últimamente no nos están acompañando las lesiones. No es excusa, porque no es excusa, pero todavía no pudimos tener un entrenamiento todas juntas. Yo creo que esta semana, si Dios quiere, para el comienzo de la liga estaremos, no al 100%, pero bueno, va a ser pasito a pasito, y las que estemos tenemos que poner la cara
e intentar dejar al Mecali Atlético Guardés lo más alto porque se merecen, porque la verdad que nos cuida mucho. Muchas gracias, Marisol. La mayor de las suertes esta temporada, ¿eh? Muchísimas gracias a ustedes y la verdad que esta fiesta es única, así que hay que valorarla mucho. Muchas gracias, muchas gracias. As verbas de Marisol recoñecendo tamén o balonmano que estamos a vivir aquí en Galicia. E bueno, pouco máis, deixamos a retransmisión, veremos as mellores xogadas do partido. Citamos a xente para o partido das 7, esa Supercopa, esa final da Supercopa masculina, que tamén ofrecernos un espectáculo increíble. Bueno, nada máis pola miña parte, gracias Irene por estar aquí comigo. Preparámonos para o seguinte partido. Sí, preparámonos. Nos vemos en un intre.